Ola, que tal? Moi boas noites. Principiamos unha nova edición de Minutos de Xogo. Hoxe, luns, día 19 de setembro, onde repasaremos todo o sucedido este fin de semana no deporte ferrolán en Aronés, con varias citas importantes, como por exemplo esa clausura do Cabreiro A Pantín Classic, o Campeonato de España de Triatlón, ou repasar resultados dos nosos representantes tanto en fútbol como en fútbol sala. Todo este o menú dos vindeiros minutos, así que sin máis, comezamos. E a primeira cita é unha das importantes, non só do verán, senón de todo o ano deportivo na nosa comarca. Falamos dese Cabreiro A Pantín Classic, edición número 24, que xa ten rei e raíña, concretamente o vasco Aritz Aramburu e a hawaiana Malia Manuel. Os dous foron os mellores ao longo deste fin de semana, onde disputáronse as roldas finais, con moito público, boas condicións do mar. O Cabreiro A Pantín Classic foi de novo un éxito. O Cabreiro A Pantín Classic 2011 chegou ao seu fin, e o fixo por todo alto. Sábado e domingo foron xornadas de non parar, con surf a todas as horas, un espectáculo acorde co nivel agardado. Despois de varios días de eliminatorias, chegaba a hora da verdade, as roldas finais, que nomearían gañadora o sábado e gañador o domingo. Principiamos por orden cronolóxico, coa competición feminina. Despois dunhas series moi sufridas, a final estaba servida. Por un lado, a estadounidense Courtney Colón, vencedora da edición do 2010, que soñaba con repetir. Polo outro, a xoven e debutante en pantín, a hawaiana Malia Manuel, que buscaba un gran triunfo na súa puxante carreira nesta primeira final do ano para ela. Foi esta a que se levou o gato a auga. Houbo que agardar ata o final para confirmalo, pero Manuel impúxose cunha puntuación de 16,76 fronte aos 14,34 de Colón. Puntúan as mellores dúas ondas de cada unha, e o máximo que se pode conseguir son 20 de valoración. Para esta final, as surfistas contaron con ondas de metro e medio, 2 metros, e apostaron por colocarse no medio de pantín para coller as mellores condicións. Despois, ledicia absoluta para de Hawái, que saíu da auga a hombros, como manda a tradición. Daí, a entrega de trofeos, onde estivo a edil de deportes de Ferrol, Susana Martínez, e o secretario xeral para o deporte, José Ramón Lete. Emocionada, Malia Manuel colleu o micrófono, declarou que estivo encantada en pantín estes días e que volverá seguro para defender coroa. Así que co primeiro prato forte rematado, só quedaba agardar ata o domingo, xornada final para o cadro masculino, que de novo levou moito público ata a praia. E ali, o triunfo quedouse moito máis preto. Foi para o vasco Aritz Aramburu, un home que coñece ben pantín e que pasa por ser o mellor surfista español dos últimos tempos. Douse un par de temporadas coa élite mundial, a máxima categoría, lugar o que busca regresar. Victorias como a de onte axudarán. Dende logo que vendo o seu rendemento esta semana, o primeiro posto non foi unha sorpresa. Aramburu estivo surfeando moi ben todos os días e acadando boas puntuacións nas mangas. O seu último escollo foi o rapaz arxentino Santiago Muniz, de 18 anos, irmán pequeno de Alejo, número 14 do mundo. Pero cunhas condicións moi duras e unhas ondas coas que había que batallar, o español non deu opción e venceu cunha puntuación total de 13,67 por os 8,93 do arxentino. Aramburu apostou por irse ao medio da praia e a xogada se iulle ben. Pero bueno, que ben, xa avisou que contaran con el de novo. Punto e final, polo tanto, e contando os días para que regrese o Pantín Classic. Agora a organización lle queda o traballo de despachos ou de recabar apoios para que o gran nivel se manteña ou aumente. Porque esa é a intención. O vindeiro ano son as bodas de prata, 25 anos xa, e o desexo é facer algo especial. Literalmente, se fala dun evento que sexe un antes e un despois dentro do surf en España. Estaremos atentos. Pasamos agora a falar dun deporte que sempre nos dá alegrías, o triatlón, porque Vigo foi o centro neurálxico desta disciplina ao longo deste fin de semana. Ali disputouse o Campeonato de España e, como sempre, boas novas para os nosos representantes. Primeiro foi Melina Alonso, que se proclamou campeona de España en idade júnior, e posteriormente Javier Gómez Noya facíase co título de mellor deportista, mellor triatleta do país. Un éxito para os nosos que continúan a deixar pisada neste deporte. Javier Gómez Noya volveu a deixar claro que é o mellor triatleta de España. O é no presente e o é na súa historia. Onte en Vigo engadiu unha liña máis o seu dilatado palmarés tras proclamarse campeón nacional por cuarta vez, tras facerse coas edicións de 2006, 2009 e 2010. Pouco importou que aterrase na cidade olívica co tempo xusto para competir tras unha proba en Francia.
A calidade e a lógica impuxéronse e o departamental comandou un podium formado exclusivamente por triatletas do seu clube, o Fluvial de Lugo. Pero tamén empezamos a estar acostumados a que os triunfos de Javi non sexan os únicos. Neste caso, o éxito foi para Melina Alonso, que venceu unha proba junior feminina, sendo a súa irmá pequena Camila medalla de bronce, un feito que corou o Clube Triatlón Ferrol como o mellor equipo nesta categoría. Pero arranquemos falando de Javier Gómez Noia. Todas as miradas estaban postas nel, e case dende o principio da proba intentou levar o control. Os 1500 metros de natación os levou con tranquilidade. Saiu da auga cunha pequena desvantaxe, tempo que enseguida recuperou. No tramo en bicicleta, o forte vento foi o protagonista. Noia foi o encargado de poñer un forte ritmo que seleccionou a un grupo de 12 triatletas. Eles foron os que afrontaron a carreira P con todo aberto, pero cun gran favorito coñecido por todos. Incluso o Ferrolán puido cumplir unha sanción de 15 segundos por colocar mala bicicleta na transición, sen maior perigo. O final cruzou a liña de meta primeiro, seguido de Jesús Gomar a 12 segundos, mentres que Jorge Naranjo finalizou terceiro a 37. Os tres do Fluvial de Lugo, o que indica o potencial do conxunto lucense, o mellor equipo do país en homes e mulleres. Agora, con este triunfo no peto, Javi centrarase noutras citas de menor categoría e logo terá un período de descanso para preparar a vindeira campaña, clave para os seus intereses, cun obxectivo que condicionará todo o traballo, os Xogos Olímpicos de Londres do vindeiro verán. Pero as boas novas para os nosos, como dicimos, principiaron antes, e concretamente na proba junior feminina. Ali o Clube Triatlón Ferrol é o dominador, en boa parte gracias a dous paisanas, Melina e Camila Alonso. A primeira fíxose co título de campeona de España tras unha gran carreira e a súa irmá obtivo unha meritoria terceira posición. Todo isto unido ao sexto posto da extremeña Casillas, que corre baixo as cores da entidade de Caranza, fixo que o Triatlón Ferrol se elevara tamén á clasificación por equipos. Na categoría sub-23, a campeona galega Estefanía Sande non puido rematar a carreira tras sufrir uns problemas musculares no segmento en bicicleta. Pese a isto, balance tremendamente positivo para o noso triatlón, que outra vez máis saiu dun campeonato de España como unha das referencias. E que siga así a cousa. E repasamos xa o fútbol da nosa cidade, falando do Racing de Ferrol, que últimamente só dá malas novas. Derrota do equipo verde onte a tarde ante o Rápido de Bouzas a domicilio pola mínima, por un tanto a cero. Vellos problemas, coñecidos problemas para o equipo verde, a falta de gol. Puido marcar e non o fixo, e despois cando o intentou o remate do partido non tivo xa as ideas claras. Unha derrota máis para unha grada, para unha afección, comeza xa a estar moi harta. Dende que fai dous meses o proxecto do Racing de Ferrol 2011-2012 botara a andar, houbo moi poucas alegrías, pero demasiadas decepcións. Xogadores que se fichan e se despiden, partidos amigables onde a imaxe é mala, ou partidos oficiais onde a imaxe é peor aínda. Ao longo de todas estas semanas, o cadro verde semella entrou nunha traxectoria descendente da que está obrigado a sair xa. Onte, en Vigo, ante o Rápido de Bouzas, novo capítulo do drama. Derrota por 1-0 dos ferroláns que non marcaron cando puideron e despois, co marcador en contra, non souberon facelo nin de penalti. Porque goles son os que lle fan falta ao equipo. O primeiro movimento da nova dirección técnica foi claro, buscar un delantero referencia, un home con credenciais na categoría. Reunións con Manu Barreiro, negociacións con Jorge Rodríguez da Torre la Vega, ao final apareceu Gustavo Terleira, pero tras un período na cidade, falto de forma e sen ganas de collela, marchou. E seu sustituto, o dianteiro estrela, xa non existe no Racing. E outro partido máis demostrouse que fai falla como a auga de maio. Pero non todos os males pasan por aí. Onte ante o Bouzas, o equipo o intentou de principio. Os primeiros minutos foron de intercambio de golpes, situación na que, curiosamente, ningún dos dous equipos foi quen de abrir a lata. O Racing tivo as mellores ocasións. O inédito en Liga Ekedi saiu como titular, o igual que Ever na mini revolución ofensiva verde. Os dous puideron marcar e o dianteiro lle birlaron un claro penalti que o colexiado sacou fora. E xusto cando o empate sen goles semellaba o máis probable camiño do descanso, o Rápido conseguía marcar o primeiro nunha contra. Con ese panorama tocaba remontar, algo que nos últimos tempos non é a asignatura favorita do Racing. O segundo tempo seguiu pola mesma liña, pero a profundidade dos departamentais quedou nos vestiarios. Seus ataques eran moito menos perigosos, mentres que o Rápido tiña claro defender e sair rápido ao ataque.
pero entón sí chegou o penalti que antes non chegara. Pablo Rey o lanzou, pero meta local o rexeitou, tampouco dende os 11 metros. Este erro foi un palo duro para o equipo de Stili, que no tramo final atacou con poucas ideas e moita prisa. O remate 1-0, os puntos quedaron en Bouzas e a decepción e a preocupación volveron cara a Ferrol. Mala dinámica, moi mala, que está a levar o Racing, que necesita encadear resultados positivos xa. Os afeccionados están a aguantar resignados unha situación que non debería estar producíndose. Os verdes quedan decimoprimeiros na táboa, mentres Cerceda e Ourense van abrindo camiño. O xoves hai volta da Copa Federación ante o Montañeiros, pero o que importa é a Liga, na Malata ante o Bergantiños. Se algo queren demostrar adestradores e xogadores, aí teñen a súa oportunidade para facelo.